Moi boas, hoxe traemos un paquetiño roleiros doble con Eriador como protagonista dentro dos suplementos para os seus anillos, el juego de rol. Sabedes que é a segunda edición da versión del anillo único para a quinta edición, que basicamente pois, é unha segunda edición dunha quinta edición cando realmente sabedes que coa serra se xoga e que non ven incluído no manual, que simplemente ten as reglas específicas para modificar as reglas de quinta edición ao mundo da Terra Media. Algo que particularmente eu creo que se fai con bastante éxito e que nos facilita chegarnos ao mundo da Terra Media sin complicarnos con reglas. A mí tamén creo que xo dixo algunha vez, as del año único non me gustan especialmente, e as reglas especiais que de corrupción ou de viaxe aquí tamén as hai, e o que complementan e me parece perfecto. E despois de visitar a comarca, despois de visitar Rivendell, chegan a esta cuarto e quinto suplemento. Primeiro foi o manual básico, despois vi Aventuras en la Comarca, unha mágoa que non fora en caixa como o único, pero bueno, o compendio Rivendell, xa que veñen retratilados, que trouxera o característico cupón, xa non digo gratuito, faime un desconto, non me fagas pagar os 12 euros, porque ao fin e ao cabo estou comprando xa o original, e bueno, en fin, o de sempre. Si queres ben, e se non, pois non. Non queres o PDF, non o merques. Non queres comprar o físico solo o PDF, bueno, pois dale. Que se va a piratear, sí, se va a piratear, pero antes cos de Joc se pirateaban e non había PDFs, se escaneaban e punto, vamos, que esas cousas, bueno, é un debate que sempre acabamos con el, e cada vez que chego algo de Debir, pásame o mesmo. Teño despois tamén preparado outro paquetiño para Alicia desaparecido e estamos en lo mismo. Un xogo que evidentemente para xogar online, que bueno, basicamente se pode xogar en físico, pois tamén que ten esa axuda, pero bueno, eso é outro tema. Imos un pouco a ver o que nos trae aquí para o caso de Ruínas de Eriador, o suplemento de ambientación. Temos Brumas sobre Eriador, la cidade de Tarbaz. Me trae moi bons recordos Tarbaz, porque me acordo de xogado unha aventura en moitos anos, cruzando precisamente esta ponte co meu grupo que xogábamos con o MERP de Joc, e me gusta moito como ben detallada a cidade, co seu mapa aquí central, a ponte derruída e tal. Está moi ben. Despois temos el estero de los cisnes, Lordaeer, los salones enanos de Helme, las ruinas de Cardolan, Erebor, las tierras solitarias de Minriaith y los hombres de Eriador. Despois, la tormenta se avecina, fala dos numeranos negros, la mano blanca de Saruman, sacadores das tierras brunas e outras sombras. E depois diferentes localizacións. As localizacións que están moi ben, porque me gusta moito, xa comentara no de Moria. Aquí temos os alrededores, que este é o fondo que podes ver no vídeo de hoxe, porque va comentando e ten un deseño de mapa que a mí me gusta moito. Lógicamente, se queres xogar un VTT, xa tedes que andar a xogar con extraer imaxes do PDF e todo o de sempre. Pero está moi ben, a mí me gusta moito como detalla cada localización. Mira o árbol de dolor, con súas sinalizacións aquí de puntos, de localización e tal. Está moi ben, a mí gustame especialmente. Entón, bueno, tamén ten os seus persoas nos xogadores, con súas estadísticas e tal. E nada máis, mira, aquí el palacio e tal. Pois xa mirades como é. En complemento a esta ambientación, que isto xa fai a delicia de calquer fan de Tolkien, depois, bueno, vendrán os talibáns de
do rigor e do canon e tal, que non existe, pero bueno, xa non me quento máis con ese tema que é unha tontería. Integristas aí en todos lados. Pasamos a Relatos de Eriador, co seu mapa da zona, Cárdola, Minrai, da comarca, Estedain, Lindon. Cabe de lembrar, eu creo que o comentaron nun vídeo anterior sobre esos años e pois de recorregir, porque era como que a primeira edición era oeste das montañas nubladas e ahora era oeste. E, por exemplo, xa hubo unha aventura de Eriador para a primeira edición, que se non o tedes andaban en liquidación os de Deber, o sea que se queda un exemplar, aproveitade e o podedes ter. E vamos a ver, estas 120 páginas consisten en seis aventuras. Unha cueva de troles, do de la Saya, enredando en botes, monarcas de reinos pequeños, no atacar sin motivo, entendo que está en Zarraz polo de Bus, la maravilla norte, la búsqueda de Mon Gurotos. E ben, non hai moito máis que comentar. Su característica ilustración a 2 páxinas para cada capítulo novo, o detalle do nivel de cada dos personaxes. Eu creo que estaría ben, é probable que incluso chegue a facer como unha piña de cronoloxías e niveis para ver como encaixar nunha campaña onde queiras xogar todas as partidas con aventuras co teu grupo e cos seus personaxes. Parte bajo la enseña del Pony Pisador, o sea que cantas partidas non teríades xogado ou non tedes xogado empezando no Pony Pisador. Eu penso que unha chea delas da miña adolescencia. Está moi ben, ten os cadros para notas sobre as partidas, mapas con detalles tamén, moita ilustración e vedes, pois, bueno, que non é moi extensa as aventuras. Básicamente, se son 6 e están en 120 páginas, xa podes calcular, quitando a introducción, canto ocupa. En fin, para mí as ilustracións son maravillosas. Eu pensaba que a primeira edición, Aventuras na Terra Media, xa tiña un deseño moi a Terra Media. Con este se superou. Siguen fiéis a esta maquetación que vos digo, moi chula. Vedes as outras ilustracións de capítulo e agardo que sigan publicando moito máis. Se están pondo bastante o día, van bastante rápido no ritmo. Non sei se é bo eso para nivel de traducción, pero bueno, polo menos estamos a un ritmo de publicación que agardo que se poña prácticamente a par de Free League e podamos ter as novedades pronto. E agardo que Free League explote esta licencia, esta ambientación hasta os niveis satisfactorios para todos nós, e que todas as partes da Terra Media as tengamos con nós. Se é así desver aquí na miña canle, porque eu son un completista acérrimo, e sobre todo no que ten que ver coa Terra Media. Así que sempre vos digo que nos vemos nas mesas ou se non nas pantallas, pero agardo que nos vexamos na Terra Media. Un saúdo e ata outra.